Moi boas, María. Hola, Marina. Que nos vas presentar? Hoxe comezamos, pues mira, con Cancioneiro do Camiño, de Manuela de Felisa. É un libro CD, pero é moi interesante, porque Manuela de Felisa, que é o que fai a música, e o que se interpreta, porque é un libro CD, fai unha selección de... Hai romances tradicionais, hai poemas ou textos coñecidos de distintos autores, e lo que fai é musicalos e cantalos, non? Pero o que ten é que, ademais, cada unha destes textos, que son 18, a maiores desa letra, desa canción, trae un texto escrito por distintos autores, hai, pois mira, desde Víctor Freixanes, Marcelino Ají, Rosalía Morlán, Ánxela Gracián... Sí, xente coñecida. Claro, hai distintos autores... Autores coñecidos. Que fan, pois eso, un textiño alrededor deso. Algúns, de feito, son algo de poesía e outros son, explican... Mira, por poñerche un exemplo, tiñeo aquí marcado... A canción número 8, o tema número 8 é o romance de Don Gaiferos de Mormaltán. E que supostamente no seu momento se creu que era tradición oral, tradicional, pero como nos explica Armando Requeixo, que é investigador, profesor e crítico literario, no seu texto, pois dinos que non, que efectivamente, bueno, a historia transcurre recrea un episodio medieval, non da peregrinación e morte en Santiago de Guillermo Décimo, que foi o duque de Aquitania, pero realmente, inda que isto se creu durante moito tempo, que era tradicional, era de tradición oral, realmente é un texto pertencente a Manuel Murguía, un apócrifo de Manuel Murguía. Pero bueno, explícache, pois, esa historia. Explica de onde ven, porque está... Explícache esa historia. E igual que eso, pois, sobre bueno, pues, outros dos textos interesantes, xa ves que ven ilustrado... Moi ben ilustrado. A verdade que... Non, a verdade é que sorprende que... Que falemos de cancións do camiño e ademais é que é completo porque hai historia, explícanos por qué, e ainda encima temos o CD que podemos escoitar todas estas cancións. Algunhas delas seguro que as coñecemos. Sí, xa te digo que sí, que algunhas son populares das tradicionais e outras tamén merecerá a pena escoitalas e aprendelas. Así que vamos a cantar ou vamos a escoitar e a aprender un pouco máis sobre... O cancioneiro do camiño e o facémolo con... Sí, da man de Manuel de Felisa.